Sí, es posible, sí, tu horizonte va más allá de ti. Lo mejor de mí me lo ha dado Él. Por eso grita conmigo que Jesús es conmigo, que su amor tu camino hoy. No dudes y síguele. Máis de 2000 anos de historia dan para moito. Por iso, visitar Lugo convértese nunha viaxe ao pasado e require empregar un tempo para descubrir con calma todos os recunchos que esconde esta máxica cidade. Lugo ofrece a maxia das cidades nas que o tempo parece deterse e o visitante pódese entregar ao luxo de pasear sen rumbo polas súas apracibles rúas e descubrir sosegadamente os 1001 lugares que se esconden en cada avenida ou esquina. A cidade lucense pode presumir de ser a única que conta cunha muralla romana de 2266 metros de circunferencia que conserva íntegro o seu perímetro. Esta muralla, que é dende o ano 2000 Patrimonio da Humanidade, é a peza estrela dun rico patrimonio histórico e artístico que conserva dende fai 2000 anos a cidade de Lugo. Esta fortificación, unha das máis grandes do seu tempo, ergueuse entre finais do século III e comezos do IV. A muralla, cunha lonxitude de máis de 2 quilómetros, serve de límite entre a parte histórica da cidade e a parte nova. Esta muralla é totalmente transitable, o que serve a súa vez dun fermoso paseo para os lucenses e turistas que poden usala de ruta para coñecer a cidade. Dentro da muralla, en pleno centro histórico, pódese atopar a catedral da cidade, que posúe unha rica mestura de estilos arquitectónicos. A Catedral de Lugo comezouse a construir no ano 1129 polo mestre Reimundo de Montfort e dedicada a Santa María, chamada Virxe dos Ollos Grandes. Histórica, monumental, gastronómica, bela, o viaxeiro atopa en Lugo unha cidade cun encanto especial, pola beleza da súa muralla, do seu casco histórico e do paso do río Miño. Lugo é unha desas cidades que enamoran, con xentes cercanas e amables, con recunchos que invitan a perderse. No centro da cidade atopamos o Seminario Maior e Menor. O de Lugo é o 16º seminario erixido en España ao amparo dos decretos do Concilio de Trento. As obras do edificio comezaron en 1593 e finalizaron en 1599. Aínda así, non foi ata 1624 cando comezou o camiño académico. A súa primeira ubicación, na Praza Maior, é na actualidade un convento franciscano. Foi en 1888 cando dan comezo ás obras dun novo edificio que albergará a sede do seminario. As obras rematan en 1893. O primeiro edificio destinado ao seminario menor foi inaugurado o 9 de setembro de 1908. En 1929, o bispo don Rafael Balanzá Navarro comprou o que fora o edificio do Colexio do Sagrado Corazón dos Maristas para instalar alí o seminario menor. Será en 1946 cando se constrúa un novo edificio para dar cabida á gran demanda de prazas. No ano 1977, os seminaristas maiores de Lugo van a estudar ao Centro de Estudos de Santiago de Compostela. Será o bispo Fray Xosé Gómez en 1986 quen instaure os 2 anos de filosofía en Lugo. Por aquel entón, a teoloxía cursábase en Santiago de Compostela. En 1988, os seminaristas do Seminario Menor pasan ao edificio do Seminario Maior. E no ano 1993, cando o Seminario Maior volve a impartir todos os cursos de estudos eclesiásticos na cidade de Lugo. No 2005 inaugúrase o novo edificio do Seminario Menor,. Construído na parte posterior do edificio nobre do Seminario Maior e unido a este. A partir dese momento, o seminario é un centro moderno e funcional. Fai 5 anos comezaron as obras de restauración do edificio nobre do Seminario Maior. O 18 de marzo de 2010, no Seminario de Lugo, rematan as obras de restauración do edificio do seminario iniciadas o 7 de abril do ano 2007. A planta baixa destínase para usos docentes, aulas e seminarios para estudos eclesiásticos, además de acoller algunhas dependencias para o seminario menor, a aula magna e a capela. A planta primeira destínase á residencia do seminario maior, con 31 dormitorios para alumnos residentes e para o profesorado. A planta segunda acolle unha residencia sacerdotal dotada de 25 dormitorios con sala de traballo e complétase coas dependencias situadas no ático, deseñadas para proporcionar luminosidade a esta planta e para ofrecer un lugar de traballo comunitario funcional que respeta a estrutura orixinal de vigas do edificio. No seminario atópanse capelas por niveis que contan cunha atención relixiosa adaptada ás idades. O de Lugo conta, ademais, entre outras moitas cousas, con espazos amplos para o estudo comunitario, salas de lectura, medios audiovisuais, informática, pistas para o deporte interiores e exteriores ou salóns de xogos. O seminario conta cunha gran biblioteca que é ademais unha das máis antigas de Galicia. As súas orixes remóntanse ás primeiras bibliotecas episcopais da Idade Media. Nela atópanse volumes únicos. Esta biblioteca constitúe un dos bens culturais de maior relevancia da provincia de Lugo e conta cuns 90.000 exemplares dunha gran calidade e valor bibliográfico. Dende 1893, cinco bispos, 15 reitores, centos de formadores e formadoras e miles de alumnos forman o patrimonio desta institución que día a día, dende os seus comezos, entregouse en corpo e alma a formar persoas e a axudarlles a crecer e, sobre todo, a achegarlles a Deus. No Seminario Menor de Lugo o día a día é tranquilo, o bo ambiente e o compañerismo respíranse en cada rincón deste fogar no que estudantes da ESO e bacharelato, seminaristas e sacerdotes conviven a diario. O camiño do seminario é longo, son moitos os esforzos, os empeños e as ilusións de innumerables sacerdotes e formadores que ano tras ano, mes a mes, segundo a segundo, loitan por dar un fogar aos máis novos onde poder formarse nunha educación baseada na relixión católica. O Seminario Menor pretende formar persoas, axudarlles a crecer espiritual e culturalmente. Unha das ventaxas deste centro é que a educación é 100% personalizada. Formadores e profesores desvívense cada día polos alumnos, loitando en cada momento para que todos reciban a mellor educación en todas as dimensións da vida. No Seminario Menor pódense cursar as distintas etapas do ensino secundario obrigatorio, a ESO, e tamén do bacharelato polas vías de Humanidades e Ciencias Sociais e de Ciencias e Tecnoloxía. Os alumnos poden estar como medio pensionistas ou internos. As horas de clase, estudo e recreo mestúranse cos momentos de oración que non faltan no día a día destes xóvenes. A capela do Seminario Menor convértese nun lugar de encontro con Deus, de oración e meditación, nun recuncho clave para todos os alumnos e formadores deste centro que a diario se achegan a Deus. Tanto formadores como estudantes que viviron a experiencia de estudar no Seminario Menor aseguran que é unha vivencia que todos os rapaces deberían vivir. Moitos incluso consideran que os anos do seminario foron os mellores da súa vida, e isto é grazas á educación, o trato, os compañeiros e o cariño que diariamente reciben os xóvenes que optan por estudar no Seminario Menor, no que predomina o esforzo, a responsabilidade e o gusto polo traballo ben feito. Todos os que estudaron e estudan no seminario consideran que este non é un centro máis, senón unha maneira de vivir, de compartir penas e alegrías, de adquirir valores e coñecementos, un lugar no que formarse na vida relixiosa, no que crecer como persoa e como testigos de Deus. O seminario é un lugar no que progresar espiritual e humanamente, o lugar perfecto para achegarse día tras día a Deus. Don Daniel é o encargado de levar o mando deste gran barco que engloba o seminario menor e o maior. Este sacerdote de mirada tranquila, sinxelo, xeneroso e querido por todos é o reitor do Seminario de Lugo dende fai anos. Sacerdote cunha vocación temprana, don Daniel tivo moi claro dende neno que o sacerdocio era o camiño que el quería seguir na vida. Agora, anos despois, el é o encargado de velar polos formadores, seminaristas e estudantes desta gran familia. Para eles, don Daniel é un amigo, un pai, un hombro amigo e, sobre todo, un piar fundamental neste longo camiño. Este home de mirada profunda e familiar é un modelo a seguir, un exemplo para todos os membros que compoñen este seminario. Mira, ser rector es el que debe de ir delante, es un guía, un pionero en todo aquello que exige la formación tanto de los chicos como ya de los que quieren seguir la vocación. Entonces, me gustaría ser el ejemplo, el modelo, un poco el estímulo también a lo mejor de ellos mismos que puedan ver reflejado en mí como rector, como guía, como el acompañante principal en su etapa de formación. Don Daniel, preocupado sempre polos demais, non dubida en poñer como exemplo para todos os xóvenes que comezan a súa etapa no seminario, aos formadores, formadoras e sacerdotes que día a día se volcan na educación dos estudantes deste centro. Los chicos del menor y los del mayor lo que necesitan, pues, son más que palabras, ejemplos, ¿no? Estamos en una época en la que, ya lo decía Pablo VI, se necesitan testigos antes que otra cosa. Pues les diría que se fijasen en los buenos ejemplos de la casa, que estudiasen mucho, que recen también mucho, que le pregunten al Señor qué quiere de ellos Dios y que se pongan a la disposición del Señor y de su voluntad. Eso es lo que el rector quisiera para todos los seminaristas mayores y menores. O Seminario Menor acompaña aos xóvenes no seu crecemento como persoas, os educa, os guía e os forma na relixión católica, creando desta maneira uns piais básicos que perpetuarán para sempre. Aquí os rapaces encontran unha familia, un fogar e ademais un lugar de crecemento, formación e aprendizaxe. Aquí se educa aos xóvenes humana, espiritual, comunitaria, apostólica e intelectualmente. Don Carlos, profesor e formador do seminario, está encantado coa labor que realiza neste centro. El, que pasou gran parte da súa vida no seminario, non cambiaría o camiño que elixiu por nada. Este xoven sacerdote de Lalín, de mirada sinxela, fillo de pais cristiáns, viviu dende moi pequeno, grazas á súa familia, o amor a Deus. Don Carlos foi crecendo e aumentando a súa fe e a súa participación na vida relixiosa ata que un día se deu conta de que Deus lle pedía algo máis. Foi nese momento cando decidiu entrar no seminario para encontrar as respostas ás súas preguntas. Pues ha sido un proceso bastante largo, ¿no? Lo primero que yo puedo decir acerca de mi vocación es que nació en mi familia. Mis padres cristianos, bueno, pues siempre me acompañaron en este camino de la fe, transmitiéndome, pues, los valores de la fe, pero sobre todo animándome a vivir la realidad de mi fe. Esto después, pues, se vio acompañado y ayudado por un grupo de jóvenes de mi parroquia, por, pues, mi párroco y una comunidad religiosa que vivía en mi parroquia, que es la parroquia de Lalín. Bueno, pues a partir de ese momento, del convencimiento en mi vida de que, pues, Dios me quería para algo más, decido entrar en el seminario menor. En el seminario menor vengo, pues, con la esperanza de probar, ver qué es el seminario, bueno, pues hacerme la pregunta de si el Señor quiere que sea sacerdote. Y bueno, por distintos motivos de aquel momento decido salir del seminario, hago un ciclo de informática hasta que, bueno, casi al culminar este ciclo de informática, bueno, veo mucho más claro que lo que quiere el Señor y que mi felicidad, al fin y al cabo, es, pues, hacer su voluntad, y su voluntad era que yo entrara en el seminario mayor y, bueno, como se confirma ya ahora actualmente, que sea sacerdote. Don Carlos sempre estivo aberto á vontade de Deus. El tivo claro dende un primeiro momento que o camiño que Deus elixise para el sería o que realmente lle faría feliz. E casualmente todos os camiños apuntaban cara ao sacerdocio. Don Carlos soubo seguir a decisión que Deus tiña preparada para el, e el non lle fallou. Agora este sacerdote é un home completamente feliz. Bueno, en mi vida no hubo nunca un momento concreto. Sí que hubo siempre una apertura, pues, a lo que, pues, el Señor me pidiera. Pues, si aparece en mi camino una chica a la que, bueno, pues con la que yo me casara, o si me quería, pues, siendo sacerdote. Nunca cerré las puertas a ninguna de estas dos posibilidades y siempre esperando, pues, que hubiera como eso. Yo decía en aquel momento, pues, que Dios me enviara un fax. Un fax con el que me dijera: "Carlos, pues quiero esto de ti". Sí, no fue un fax directo en el que pusiera mi nombre y el texto de forma explícita, pero sí que, bueno, pues uno va viendo en su vida que el Señor siempre ha ido encaminando los pasos, pues en mi caso, pues hacia el seminario, hacia personas consagradas, la ilusión de ver sacerdotes. Bueno, llenaba mi corazón de una manera muy especial a que, bueno, pues a veces uno soñaba con una familia, que es algo precioso, pero la ilusión se hacía mucho más grande cuando uno, pues, se veía como sacerdote en una parroquia. O pasado ano don Carlos viviu un dos momentos máis emotivos da súa vida, un día que recorda con especial cariño e no que sentiu unha gran paz. Naquel momento comezaba para el unha nova etapa. Muchos nervios, pero si tengo que escribir así un sentimiento de aquel día, mucha paz y una alegría extraordinaria. Finalizaba, pues, mi camino de preparación en el seminario, mi camino vocacional y, bueno, empezaba una nueva vida con la que había soñado durante muchísimos años. Bueno, pues desde que había entrado en el seminario mayor en primero, e incluso antes, pero y aquel día, pues eso, se hacía realidad un gran sueño. Y para mí fue un día feliz. Para este profesor do Seminario Menor, cando recorda os seus anos como estudante neste centro, sinte unha gran nostalgia. O mellor do seminario para el é ter a posibilidade de poder formar día a día aos xóvenes, sobre todo dunha maneira tan personalizada. Lo mejor de todo es que no tienes que hacer ya exámenes. Eres tú quien los pone. Pero bueno, uno se da cuenta de muchas cosas y de la importancia que conlleva, ¿no?, el ser profesor, el ser educador de jóvenes que se están preparando. El cambio fue, bueno, relativamente fácil. Yo, ya siendo seminarista mayor, había ayudado en la comunidad del seminario menor, pues dando clases de informática y, bueno, pues con algunas actividades extraescolares. Pero bueno, la verdad es que en el seminario el ser profesor es pues una maravilla. Las clases son muy pequeñas, puedes acompañar a los seminaristas pues de una manera muy especial, ayudarles pues si tienen alguna dificultad personal y conocer, bueno, pues de forma individual los progresos y los problemas que tiene cada alumno. Don Carlos, que recibiu dende moi pequeno unha educación relixiosa, considera que os pais son necesarios na formación dos rapaces. Por iso as familias deben sempre cooperar cos formadores para lograr unha educación máis completa. Lo que no se recibe en casa es muy difícil que pues lo reciban en otro sitio. Y en casa siempre se hace pues con cariño, se recibe de otra forma. Y la fe, que es un valor pues tan importante, algo esencial en nuestras vidas, pues si no se recibe en casa, pues es uno de los grandes problemas, ¿no?, en la educación de un joven. Os anos que pasou no seminario foron para este sacerdote os mellores da súa vida. Sí. Nunca me lo había planteado, pero sí. Fueron años duros, pero que uno reconoce que necesarios para poder alcanzar, bueno, pues madurez y sobre todo pues ir avanzando a través del camino de la fe. Pero sí, son los mejores años de mi vida. Si para don Carlos a súa experiencia como profesor do Seminario Menor de Lugo é algo maravilloso e indescriptible, o mesmo pasa co resto dos profesores, que están encantados coa labor que desempeñan neste centro. De feito, non cambiarían este traballo por ningún outro. O bo ambiente, o compañerismo, os alumnos, todo en xeral é fantástico nesta pequena gran familia. Para min a experiencia é excelente. Algún formador por aí sabe, algún compañeiro tamén. Eu non cambiaría hoxe en día o seminario por ningún outro instituto ou colexio de Lugo, nin creo que de toda Galicia. Do seminario, os profesores só poden dicir cousas boas, tanto é así que é para eles unha experiencia fantástica. Sí, eu cando viñen para o seminario fai 10 anos, pois non sabía moi ben que me iba a topar. Si era o mismo seminario de cando fora alumno, non? Pero levei unha sorpresa porque observei como estaban cambiando moitas cousas, non? Do que eu vivira de pequeno a dar clase, pois é un cambio considerable. E bueno, pois, a experiencia, desde logo, sorprendeume en sentido positivo, non? A profesora de lingua Vanessa está encantada co seu traballo e se lle nota na cara. Volcada no fomento da lectura, goza con cada clase e con cada momento que pasa ensinando aos seus alumnos. Yo llevo muchos menos años que vosotros en el seminario, llegué hace 3 años, pero en lo que sí coincido es que tengo la suerte de estar haciendo lo que quiero hacer. Y para mí cada día pues es siempre positivo, me lo paso fenomenal en las clases. Este año estamos con un programa de lectura, estoy tratando de engancharlos en la lectura. Entonces, para mí es tan positivo verlos entusiasmarse y pedirme muchos libros y ver cómo les gusta empezar a escribir. Y claro, pues eso pues borra cualquier otra cosa que suponga pues trabajar o lo que sea, porque es genial, venir a clase motiva muchísimo, verlos avanzar es lo más importante y por encima me pagan por esto. Entonces. Érase una vez un niño llamado Carlos, al que ya con 5 años le gustaban mucho los animales, en especial los perros y caballos. Como ya tenía muchos perros en la familia, ahora quería un caballo, pero como era tan pequeño, le pidió a su padre un poni. Por su cumple de los 6 años, el padre le compró un poni, al que Carlos le llamó Rayo. Carlos no se creía que también le regalaran una silla y todos los accesorios, y en ese momento lo montó y se dio un paseo. Fue un día inolvidable para Carlos. Como el niño tenía una casa, en su casa, unas cuadras, lo metió allí y todos los días, después del colegio, iba a echarle de comer con su padre. Érase una vez en un lugar de Madrid, cuyo nombre de zona no me quiero acordar, apareció entre las nubes un arcoíris. Pero no un arcoíris cualquiera, sino de colores oscuros. Que va, es broma. Sigamos. Era una casa particular, sin muchos adornos, ni mucha riqueza, y con un leñoso antes de la puerta principal vivía un linier que de pronto le cambiaría la vida por completo. É precisamente este trato personalizado o que permite conseguir unha relación profesor-alumno fantástica. Cando chega a fin de curso, que algúns rapaces, pois, eso, que saben que se marchan e non van volver, non? Pois que veñen, chegan, emocionanse na despedida, bueno, que é algo máis que esa relación, non?, de profesor-alumno fría, non? É algo máis, creo. E iso, pois, cando vives, se nota, non? Inflúyeche particularmente. Yo creo que esa es una de las grandes ventajas de esta casa, ¿no? Que como compartimos tantísimo con ellos dentro y fuera, es decir, después, como ellos viven aquí, pues los ves en los estudios, en las misas, cuando los acompañamos, cuando vamos a alguna actividad. Entonces es tan intensa la relación que llegas a tener con los alumnos que, bueno, desde luego es una relación que no tienen los profesores en un colegio privado, en un colegio público o en otros colegios. Ellos se lo pierden, porque además, claro, también es un ambiente muy controlado porque tenemos la ayuda de los formadores, entonces es mucho más fácil todo. No seminario de Lugo todos son indispensables. Teresa é quen se encarga de que os alumnos e formadores coman sempre de maneira equilibrada e sa. Aínda así, como soe ocorrer na maioría das veces, as pizzas e as hamburguesas son na gran maioría dos casos os pratos preferidos de profesores e alumnos. La lasaña, la pizza, qué sé yo, a ver, lasaña, pizza, es lo que más les gusta, la pasta. Y bueno, normalmente las hamburguesas se las comerían todos los días, lo que pasa que bueno, hay que ponerles, suelo cambiarles cada 15 días el menú, procuro no repetirles el menú, bueno, les repito la pasta, por ejemplo, la pasta sí, y los huevos también, los huevos les pongo 2 veces a la semana huevos, pero de diferente manera, o sea, nunca igual, o sea, cada 15 días es cuando cambio, procuro no repetirlo en 15 días para no cansarlos, porque si no se cansan. Luego el pescado sí, el pescado se les pone todas las semanas, a lo mejor 2 veces, de una manera o de otra, aunque no les gusta mucho, la verdura igual, pero bueno, hay que ponérselo, porque no les guste no podemos caer en la tontería de darle solo el gusto, no puede ser. I'm waiting on you, Lord. O Seminario Menor de Lugo ten case 60 alumnos. Os pais están encantados coa formación que aquí reciben os seus fillos. Este é o caso de Carmen. Ela elixiu, tras coñecer a varios sacerdotes nunas xornadas de verán, o seminario como a mellor opción para educar ao seu fillo. Agora, meses despois, está encantada coa decisión que tomou. Tanto é así que a repetiría cos ollos pechados. Nosotros padres sí, estamos muy contentos, porque estaba sacando esta evaluación, pues las notas no fueron malas y muy bien, muy bien. Para Samuel o comezo no seminario non resultou, como ocorre en moitas ocasións, nada fácil. Agora recoñece estar encantado. Sí, porque, bueno, ahora ya conozco a los profesores, a la gente, a todo el mundo, y ya se hace más fácil. Aínda que é pronto para sabelo, a Samuel encantaríalle ser garda civil como a gran maioría de membros da súa familia. Pero se por un casual decidise seguir os seus estudos no seminario maior e plantexarse ser sacerdote, a súa nai estaría máis que encantada. También es verdad que Dios tiene un plan para cada uno, ¿no? Y yo no me puedo meter en ese plan. Entonces, Dios dirá, a lo mejor, pues nunca se sabe, ¿no? Pero en todo lo que uno elija está el Señor. Si tú, pues, tienes fe, está el Señor. Entonces todo es bueno, ¿no? El que tiene esa vocación la tiene y el que tiene otra, pues también será bueno en eso que haga, ¿no? Carlos, estudante tamén do Seminario Menor, decidiu fai 5 anos entrar a estudar aquí, unha vida que coñecía dende neno e que lle chamaba moito a atención. Este rapaz sinxelo, de intensa mirada e cara amiga, recoñece que nos primeiros días lle custou, pola súa timidez, adaptarse ao seminario. Anos despois confirma entre sonrisos e a inocencia propia da adolescencia que no seminario encontrou o seu sitio. Cuando era pequeño iba con el grupo de catequesis para preparar la comunión y normalmente hacíamos, o sea, veníamos de convivencia aquí y entonces me surgió la idea de que me parecía esto que, o sea, lo que nos contaban y todo así, que era, o sea, me parecía una cosa muy buena, no era como igual la idea que tenía uno de un instituto, que hay más problemas y cosas así. Y entonces, al conocer gente de aquí, me animé y dije: "¿Por qué no voy al seminario?". Este estudante de primeiro de bacharelato ten dende fai tempo rondando pola súa cabeza a idea de ser sacerdote, aínda que para el esta sería unha gran responsabilidade, e quizá iso sexa o que máis lle asusta. Sí, varias veces. A veces, por algunas circunstancias, puedes verlo más claro, otras veces más eso, pero no sé. También opino que, o sea, muchas veces pienso que no valdría porque me parece que ser sacerdote es muchísima más responsabilidad que otro, porque ser un médico o ser cualquier cosa es estudiar, pero ser un sacerdote no es ser una profesión, es ser un tipo de vida, o sea, no estudias, naces ya con eso. A Clementina, nai de Carlos, ilumínaselle a cara cando fala do seu fillo. Para el só ten palabras boas. Carlos, bueno, Carlos con 17 años es muy adulto, ya cuando era chiquito ya parecía de mucha más edad. Es muy tranquilo, es muy responsable y muy estudioso. ¿Y qué te voy a decir? A Carlos os anos do seminario cambiáronlle a vida. Rapaz completamente feliz, no Seminario Menor de Lugo encontrou confianza e seguridade para a súa vida, amigos e unha familia. Pues el seminario me ha aportado confianza, muchas amistades, conocer a otras personas, conocerme a mí mismo, conocer muchos aspectos de la vida, por ejemplo, porque hay cosas buenas y también porque pasan algunas cosas malas, sentir que tengo siempre a alguien a mi lado. Para mí el seminario no es como un colegio, un instituto normal, es como un paraíso que está en la tierra y que aquí sientes cosas que en otro instituto no. Neno de igrexa dende sempre, educado no seo dunha familia cristiá e seguro de que seguirá o camiño que Deus lle marque, Carlos vive a fe dunha maneira admirable. Exemplo para moitos xóvenes da súa idade, Carlos sabe que a fe é o eixe polo que se move toda a súa vida. O sea, es lo que me hace encontrar sentido muchas veces a mi vida. Cuando estoy en un momento así triste, una cosa así, pienso que algo, o sea, por algo pasa y sé que después de ese momento de tristeza va a venir algo mejor y que me da sentido y no decir: "Buah, o sea, esto es una tontería, ¿para qué vivir?". A mí la fe me da razón y motivo, cada mañana me da fuerza para levantarme de la cama y no quedarme ahí acostado viendo cómo pasa todo. No seminario menor, dúcias de rapaces encontran cada día a felicidade, a súa meta na vida. No seminario menor, os xóvenes son peregrinos do camiño e da palabra de Deus. Jesús, dicen que no entienden a esa gente que es feliz así, por él y para ti, y que no comprenden. A historia do Seminario de Lugo non remata aquí. Son moitas máis as persoas que forman este centro relixioso e máis concretamente o Seminario Maior, no que seis seminaristas se forman día a día para converterse en futuros sacerdotes. Xóvenes que viven a vocación dunha maneira exemplar, xóvenes con historias capaces de emocionar, con vivencias capaces de poñer a pel de galiña, pero sobre todo xóvenes que viven por e para Deus. O Seminario Maior é unha institución viva na que reina a esperanza e a ilusión de centos de persoas que queren achegarse a Deus, seguirlle para estar e aprender del. Pero esta será outra historia que lles contaremos a próxima semana. Tu horizonte va más allá de ti, lo mejor de mí me lo ha dado él. Por eso grita conmigo que Jesús es conmigo, que su amor.